Bueno, pois moi bo día. Hoxe pois veño de presentar os avais para formalizar a miña candidatura á presidencia da Xunta no proceso aberto polo Bloque Nacionalista Galego. Agradecer en primeiro lugar a todas as persoas que durante estes días pois me animaron, me apoiaron, me alentaron, as persoas que estiveron pois nas comarcas tamén facendo campaña, recollendo avais. Agora é pois tamén o momento de que fale a militancia, de que nas asambleas comarcais haxa un debate pois vivo, en que haxa participación, sobre todo porque nos estamos como BNG convencidos e convencidas de que o nacionalismo é un proxecto con futuro e de futuro para Galiza, que é necesario fortalecer a nosa alternativa e poñemos a punto a organización para enfrentar os retos electorais, os retos sociais que temos por diante. Para nós é fundamental que o BNG sexa unha parte decisiva na derrota do Partido Popular e nun cambio da política, nun cambio das políticas que é fundamental para sacar a este país da ruína e do desastre que nos están deixando tanto o señor Feijóo, o señor Rajoy ou as políticas que nos están impoñendo desde a Unión Europea.